A Max non lle gusta ler. Imos ler un poquiño. A ver se desta vez non me pregunta. Max, tócache. Pero que buscas debaixo da mesa? Nada, señorita. León volveu a cabeza cara a rapacín pasta nexo e botou un enorme ruxido. Un pouco máis tarde... Ves a biblioteca conmigo? Hai que ilustrarse. Ti colles a miúdo libros? Si, este máis foron 4 veces. E como é iso que leves 4 veces collendo o mesmo libro? Pon, queres outro? Non, o rematei. Clink! A saída da escola... Ei, gamberriños, imos facer a compra. Mamá, mercasme un libro. Mercocho, se o queres e a ti tamén, mas non paga a pena, xa teño un. Isto é moito máis interesante. Mamá, mira. Pero ven, que che merco un libro. Pero que vos picou, que todas queredes que eu lea. Non me gusta. Prefiro o robot e xa estou cansado de que me obriguen. Pero é importante para a escola. Exactamente, cos libros da clase teño dabondo. Hai moitísimas palabras complicadas e pouco divertidas. Pero se ler é moi agradable e faite soñar. Eu adoraba a lectura cando era pequena. Hai demasiadas palabras e moitas descripcións. A min gústame a aventura, que comeza axiña. Ás veces hai que facer un esforzo ao principio. E demais, cando leo unha frase longa, xa nin siquera lembro do que había o primeiro. A noite... Non, ti non vas prender a tele. Mundo cruel. Lili, xogas unha partida conmigo? Ai non, isto está demasiado... Ela prefire o seu libro, antes co seu irmán. Está tola. Estaría ben que tomases exemplo dela. Que parvada, grr. Queres un libro dos meus? Teño moitos. Eu non sou a túa papeleira. Estás lendo algún libro neste intre? Sí, sobre fútbol. Vouxo a buscar. Tamén trae a foto da Copa do Mundo. Que ben está, non? E ademais trae o partido entre Francia e Bulgaria. Que tamén o quero ler. Que ben está. Entendo que che guste tanto. Ti tamén prefires o fútbol e a tele antes que os libros? Non, hai libros que me gustan moito. A ti tamén che gustarán. E como todas as tardes... Veña, para a cama, nenos. Boas noites, mamá. Boas, mami. Un pouco máis tarde... Ai non, realmente é demasiado tarde. Estás exagerando. Colleches o libro? Xa só me faltan 10 páxinas. Onde crees que o puxo? Ben, no seu agocho. De todas as maneiras, non vale nada. Non! É a historia dunha fermosa princesa que está prisionera. E logo hai un mosqueteiro moi valente E despois, que pasou, Lili? Mas non mo queres ir buscar. Teño tantas ganas de saber ao final. Pero vame coller. Ti es estupendo por unha vez. Ben, se empezas volvo levalo. Déixame ler e ao final el vaina salvar. E
E despois que pasa? Bla, bla, bla. Que cagana me dá, é genial. Ai, que ben está o final. Sí, mañá vou non empezar eu. Fin. Eu son Julia e puxenlle voz a profesora e son a narradora. Eu son Mateo Fontán e puxenlle voz de Max. Eu son a Laia e puxenlle voz a amiga de Max e a Lili. Eu son Mateo Tomé e fixen a voz ao pai de Max. Eu son Lucía e fixen a voz da nai de Lili e de Max.